traballo depende do día. Ás veces teño máis labouras de oficina e despois outras veces teño traballo de campo que é, bueno, pues quedar cos apicultores e apicultoras, estar en contacto coas abellas e coa natureza. Pois a Agrupación Apícola de Galicia creouse no 99 para xestionar axudas que viñan de Europa e o fixemos baseándonos nas abellas, porque as abellas fan unión entre elas, entonces a agrupación tamén foi unha unión de distintas asociacións para xestionar esas axudas e que fora máis doado. Vivir e traballar no entorno rural é unha cousa que me encanta. O contacto entre as aldeas, que sempre estamos dispostos a axudarnos uns a outros, ademais tamén a tranquilidade. Pois os maiores retos de traballar no rural son pois as infraestructuras, a conectividade que temos, problemáticas con respecto a chegar á xente para que vexa que realmente o rural non é un empobrecemento ou algo que é menos que estar nas cidades. Pois esta iniciativa de ENCE con respecto a estes foros de en primeira persoa do rural pareceme moi boa. Hai que intentar facerlle ver ás xeracións futuras que o rural non está morto, sino que hai moitas posibilidades de innovar e medrar no rural.